Ola, amigas e amigos de Bueu, das terras do Morrazo. Sabedes quen son eu, verdade, neniñas e neniños? Son o señor Apalpador, a persoaxe máxica do Nadal galego, que tamén chamaban pandigueiro nas montañas de Ourense ou Apalpabarrigas, nas terras dos Ancares. Eu traía castañas asadas ás nenas e nenos que tiñan fame, porque neste país, neniñas e neniños de Bueu, este país tivo moita fame, a xente tiña que emigrar. Hoxe, o que traigo son agasallos, ou un favor que vos pido, que agasalledes verbas da nosa lingua, pero verbas vivas. Por exemplo, bidueiro, buxo, teixo, aciñeira, fervenza, cachoeira, neboeira, choiva. Porque precisamos que as verbas vivan a través do vosso esforzo e do noso esforzo de cuidar a natureza, de cuidar a terra, de plantar árbores, de non tirar lixo. E claro, tamén traigo outro agasallo, que é saúde a través da alimentación, das froitas. Así que cada un que poña a man no seu bandullete, no bandulliño, bandulleiro, na súa barriguinha, e que faga así, cada un na súa, a palpa barriga son, a palpa barriga camiña a man, e traio castañas asadas ás nenas e nenos que comen san. Moita froita, moita verdura, ameixa, laranxa, cenoura, leituguiña, caldiño, peixe da ría, e moitos zumiños ecolóxicos, moito leite das gandeiras do país. Se queremos ter saúde, defendernos, tamén un conto, porque os contiños alimentan a nosa imaginación. Eu veño das montañas, veño xa vez, de verdad, e ali teñamos moitas árbores. Entón, esta é a historia de que no principio eran as árbores. Bidueiros, teixos, aciñeiras, freixos, buxos, sobreiras, eran grandes, diminutas, eran fermosas, eran xigantes, e despois chegaron os humanos. No principio convivimos, nós éramos sombra, e os humanos poesía, como Rosalía. Mas un día, os humanos esqueceron. Bueno, sexamos sinceiros, Non todos os humanos, Uns poucos só. E queimáronos, taláronos, ensuciaron o noso mar con mareas negras, e as árbores e o mar xuntos choramos, e transformámonos en néboa e en chuvia, en vento, que lle falou ás nenas e nenos de Bueu. E unha neniña camiñou cara ao bosque, a unhas arboriñas que estaban moi, moi preto, onde se escoitaba o mar, e ficou dormida. E sabedes que aconteceu? Cando espertou, decidiu plantarse. E xa era unha árbore. E todo o mundo, cando se plantou, aquela nena decidiu plantarse. E plantámonos en contra dos incendios, das guerras, da contaminación, das violencias de xénero, en contra das mareas negras. E ese tempo chamamos de esperanza. Despídome, e despídome cun agasallo. Vou vos tocar o corazón, o meu corazón. Escoitade. Bo ano novo, bo Nadal, neniñas e neniños de Bueu. Cuidade a natureza. Despídese o Apalpador. Adeus, home.